O Concello de Xermade acolle unha nova edición das Xornadas Interxeracionais Rurais, un proxecto que xa cumpre 14 anos. Cando plantexamos esta idea, pois pues era máis ou menos buscar esa interconexión entre maiores e xóvenes estando outros polo medio como un vínculo para poder tratar de facer. O sea, que é un conxunto de, de moitas asociacións e moitas entidades para que todos os anos este programa saia pues, adiante e podamos disfrutar durante tres días. Son un luxo ter unhas actividades culturales da de importancia deste tipo donde hai todo tipo de, de actividades enfocada para, para, como el bendecía, para, para todas as xeracións, para os novos e para os maiores e para todo, para todo o público en xeral. Actividades que se presentaron no Pazo de San Marcos e que poñen en valor o rural. Nunha reivindicación do rural, en nun análise de nunha óptica diferente do noso medio rural, porque de seguro que para poder seguir medrando, seguir revolucionando e polo tanto seguir aproveitando a oportunidade que representa o rural, temos que enriquecernos de outras perspectivas. A primeira xornada adicarase á actividade agraria como recurso para a prevención de lumes. Xa en xuño, o día 1 terá lugar os xogos populares e o día 2 está enfocado á saúde. Para rematar, o 9 entregaránse algúns recoñecementos. Con esta programación de xogos tradicionais, de información e formación sobre a saúde mental, sobre iniciativas de desenvolvemento e actividade económica no rural, se eh, se sosteñen esta decimocuarta edición das xornadas interxeracionais do rural. Unha actividade que xa está consolidada no Concello Lucense. Son un referente para, para Xermade e para a provincia, porque porque levanse, levan moitas edicións e con, con un amplio un amplio contido cultural e todo tipo de, de, de materias. As xornadas están abertas a todo o público.